Bos días a todas e todos. Moitísimas gracias por acudir aquí a este chamamento que vos facemos para presentar, para facer balance do inicio de curso e do cumprimento do acordo de medidas de mellora por parte das organizacións asinantes, Comisións Obreiras, AMPE, PSUGT, e tamén para presentar o estudio que fixemos nos diferentes centros educativos sobre o cumprimento axeitado ou inaxeitado do acordo que firmamos, sobre todo no relativo ao tema das ratios. Teño aquí a miña izquierda a Sandra Montero, secretaria de Ensino de UGT Servicios Públicos, e a miña dereita a Julio Díaz, presidente de AMPE Galicia, e eu son Borja Campos, secretario de Acción Sindical e Ensino Público do Sindicato da Federación de Ensino de Comisións Obreiras. Vou vos deixar con Sandra, que vai a expoñer a primeira parte da intervención, e continuarei eu a presentación do estudio, e acabará Julio ca folla de ruta das accións que vamos a tomar a partir de agora. Nada, moitas gracias. Buenos días a todos e a todas. Antes de nada, pues agradecer novamente a vosa presencia aquí e tamén aos lectores e espectadores que van a interés polo noso sector de ensino e pola educación en xeral, xa que todos sabemos que é un pilar fundamental para a nosa sociedade. Ben, pois, as tres organizacións asinantes deste acordo aquí presentes queremos compartir con vos o balance positivo da aplicación deste acordo en dous efectos positivos que vou expoñer agora. Primeiro, que se termina, que se dá fin a sangría de supresións de aulas. E falamos sobre todo no ámbito rural, que é onde máis se acentuaba esta sangría. É o primeiro curso en moitos anos no que se crean aulas de catálogo, é dicir, que non son provisionais, son de catálogo. Para decir cifras, neste curso son 10 aulas e isto equivale a postos de traballo de 21 postos de traballo. Vale, e é o primeiro curso en moitos anos, recargo. Nos últimos 3 anos, houve 239 aulas suprimidas, que correspondían a 334 postos de traballo. E grazas a este acordo que nos asinamos, evítanse a supresión de 204 aulas e de 300 postos de traballo. Hai que ver a diferencia, Logo, o segundo efecto positivo é no número de docentes en activo que se incrementa. Respecto ao último curso, son concretamente 556 docentes, máis que no curso anterior. Isto estamos falando deste curso, pero temos que ter en conta que a aplicación deste acordo vai a seguir facéndose no futuro. Por lo tanto, evitar máis supresións e crear máis postos de traballo. Esta aplicación deste acordo prodúcese nun contexto que non é favorable, porque o contexto é de unha crise demográfica, por lo tanto, hai moitos menos alumnos que o ano pasado, e iso vai a seguir sendo así, cada vez vai haber menos alumnos. No caso deste curso, case 3.000 alumnos menos. Que temos aquí as cifras exactas que vos deixamos por a outra parte, que son a variación de alumnado total cada ano en educación infantil e primaria, que falamos de casi 3.000, a variación total de aulas, que falamos de 10 aulas a maiores, e de variación de postos de traballo de 21. E se nos fixamos nos anos anteriores, dende o curso 2021-2022 ata o ano anterior, 22-23, foron cifras negativas. Por lo tanto, hai que ter en conta a valoración positiva da aplicación deste acordo. E agora vai vos a falar Borja do estudo que fizemos. Ben, como dice Sandra, o acordo ten
efectos moi positivos. Porque ca mesma reducción de alumnado cada ano rompe esa tendencia. En vez de eliminar aulas, estánse a crear aulas novas. E estánse a crear postos de profesorado novos. Pero todos estes efectos positivos non esconden de que a Consellería está a facer unha inadecuada aplicación do acordo en moitos centros. Xa anunciáramos tamén en rolda de prensa a final de xuño, tras a última comisión de seguimento do acordo de medidas de mellora, que a Consellería pretendía aplicar de forma progresiva varios aspectos, varios artigos do acordo, que en ningún caso no acordo se recollen que sexa a súa aplicación de forma progresiva. Nos referimos a ratio das aulas que agrupan alumnados de diferentes niveis, ciclos ou etapas, o que se chaman as aulas mixtas, sobre todo abundantes no rural, pero tamén algunhas nas principais cidades, e tamén o cómputo dobre e triple de alumnado que presenta algunha discapacidade, dependencia, trastorno grave de conducta, que queren aplicar tamén de forma progresiva a súa cando ese tipo de alumnado supera a ratio que se establecía, dando lugar a los desdobles pertinentes, es decir, en vez de aplicarlo de forma total este curso, queren aplicarlo con progresividad. Eso en ningún caso está no acordo, nos manifestamos radicalmente en contra, xa anunciamos naquela conferencia de prensa que íamos a facer un estudio detallado do grado de aplicación axeitado do acordo de inicio de curso, esperamos obviamente 2 semanas, non podíamos haberlo telo feito xusto cando empezan as actividades lectivas, esperamos 2 semanas porque cada día estáse mandando profesorado novo ás aulas. Por exemplo, onte estaban colgadas no portal da Consellería ata 40 e pico interinidades no corpo de mestres, por tanto todos os días, gracias a en parte gracias ao acordo, estáse incrementando o profesorado. Por tanto, fixemos un estudio que, por desgracia, por estes novo profesorado que vai chegando cada día vai se quedando obsoleto, para nos boas noticias, porque vai se quedando obsoleto, foi recollido os datos por chamada telefónica a totalidade de centros que ofertan infantil e primaria, un total de 750, entre o 18 de setembro e o 24 de setembro, tras unha semana de inicio de actividades lectivas para que tivera fora máis fidedigno os datos, e nos amosan como primeira conclusión que o acordo se cumple escrupulosamente en un 82% dos centros. Entonces aí nese primeiro gráfico. E que a inadecuada aplicación do mesmo acontece únicamente nun 18%. Dentro de as disfuncións que detectamos na súa aplicación é precisamente esa progresividade da aplicación de ratio que debería estar establecida nas aulas mixtas, que debería ser 14, 12, 10 en primaria e 14, 12 en infantil. Vemos que se está aplicando de forma inaxeitada, que se está aplicando de forma progresiva, o que non me no acordo, e que os centros que están aplicando a ratio, que non se están aplicando a ratios axeitadas nestas aulas mixtas serían 110. É dicir, máis da metade da inadecuada aplicación da acordo dase no tema das ratios mixtas. Logo, no tema no artigo dos trastornos do cómputo dobre e triple alumno de dependencia, se está a incumplir en 67 centros. De acordo? Hai algunhas provincias que son eminentemente rurais que o grado de incumprimento das ratios mixtas chega a ser a maior parte dos incumprimentos registrados. Aí citamos o caso de Ourense, o 77% dos centros en que non se aplica xeitadamente o acordo é polo tema de non respetar a ratio que debería estar respetándose en agrupamentos mixtos. Ben, vamos ás conclusións do mesmo. Se se aplica de forma axeitada, nós temos cuantificado, a día 24 de setembro, que debería haber 282 aulas máis na comunidade autónoma, de infantil e primaria, e ata 396 docentes máis. Es decir, redondeando 400 docentes, que se sumaría aos 556, que, como dixo Sandra, se incrementou dun curso para outro, dando lugar a que o acordo suporía finalmente un incremento nun ano, se se aplica exitadamente, de casi 1000 docentes. Es decir, en concreto, 952
docentes máis. E volvo a remarcar, con 3.000 alumnos menos no sistema do ensino público. Con 3.000 alumnos menos, casi 1.000 docentes máis que se aplicara o acordo. Por tanto, a balance, se se aplicara o acordo, sería moi positivo. Hasta o punto de que hai outras organizacións que están empezando a pedir que se aplique. Pero bueno, aí tedes tamén un gráfico de que supone o acordo actualmente, o incremento de profesorado, e que suponía se se aplicara de forma axeitada. Logo, en algúns centros concretos de todas as provincias, se aplicara axeitadamente, podríamos chegar a ter 4 ou máis docentes a maiores no propio centro. Aí temos algún exemplo, por exemplo, o CEI Ramón Otero Pedrallo de Laracha, o CEI Virxe da Barca de Muxía, o CEI de Fontiñas, de aquí de Santiago de Compostela, o CEI Anexa de Lugo, o CEI de Casas de Lugo tamén, Virxe do Carme de Sober, bueno, tedes aí a listaxe, son varios centros en que temos 4 docentes ou máis. E, finalmente, para acabar co estudio, que quixéramos agradecer a colaboración, a boa disposición en proporcionar estes datos ás direccións dos centros consultados, dos 750 centros consultados. Lamentamos, sin embargo, que houve algún centro concreto, moi concreto, solamente 16 centros, que non nos proporcionaron datos para este estudio. E nada, ahora deixo-vos con Julio para acabar ca intervención e ver cales son os pasos que vamos a tomar a partir de agora. Bueno, bons días a todos, agradecervos a vosa presencia e vamos a un pouco explicar a folla de ruta que temos previstas desde este momento. Eu, antes de empezar a folla de ruta, quería recalcarvos a importancia que este acordo ten para o profesorado galego. É moi importante porque íbamos en unha caída importante de alumnado e íbamos nunha supresión importante. Recalcar o que dicen os compañeros, non é que só este acordo como meta final teña eses 1.000 docentes a maiores, non hai ningún acordo firmado a nivel de Estado que supoña un incremento de 1.000 profesores se houvese aplicado inmediatamente en un só curso. Estamos falando de 1.000 profesores, pero non estamos falando só de 1.000 profesores de incremento, estamos falando de que na aplicación correcta deste acordo evita en total 700 supresións de profesorado. É dicir, 700 profesores, moitos deles que xa tiñan comunicada a súa supresión do seu posto de traballo, en este momento non se efectuou ni unha sola supresión na comunidade autónoma de Galicia. Por tanto, para nós, todo o que supón a defensa do profesorado e a estabilidade no posto de emprego, iso é moi importante. O que comentaba o compañeiro, é dicir, houve organizacións que hasta convocaron 2 folgas e agora están solicitando que se aplique inmediatamente este acordo e que se aplique con todas as súas consecuencias. Por lo tanto, o acordo non debe ser tan malo cando xa vamos camiño hasta de un consenso de que o acordo é un bo acordo. Mira, nós o que sí queremos aclararos antes de que empecemos a desgranarvos esta folla de ruta é que na reunión da Comisión de Seguimento ca Administración fixo unha reinterpretación do acordo que nosotros queremos deixar claro que é sen o consentimento das organizacións sindicais, porque, bueno, estamos a escoitar que un segundo acordo, non, aquí hai un único acordo firmado, será o acordo que nosotros defendamos e esa segunda aplicación que está facendo a Administración pois é por conta da propia Administración que tendrá as súas consecuencias. Nosa folla de ruta que trazamos foi, primeiramente, o día 14 de setembro, enviáronse 2 solicitudes, unha á Consellería de Educación e outra á Presidencia, para ter unha reunión urxente cos responsables tanto de Presidencia, falemos de que aquí quen realmente firma este acordo é o Presidente da Xunta, non o firma o Conselleiro de Educación, e unha reunión con Educación que é a que ten que aplicar esta acordo. E a día de hoxe non temos ainda contestación, estamos á espera desa contestación, temos pensado, se esa contestación non é inmediata, bueno, vamos a presentar, desgranar todos estes datos nun documento que se entregará á Valedora do Pobo e que vamos a solicitar que se reclame por parte desa entidade, que se reclame a aplicación
deste acordo. E logo levamos xa un tempo con toda a infraestructura e agora completada con todos estes datos para elaborar unha demanda de incumprimento por parte da Administración que levaremos aos xulgados para que sea este o que dirima quen é o que está na correcta aplicación ou na non correcta aplicación. Nós temos moi claro que todo o que se cansa a Consellería de decir e o propio conselleiro de que este acordo é progresivo, bueno, digo que nós temos documentación oficial donde estas aseveracións se caen de pleno. É dicir, nós temos documentos que aportaremos para ir ao xulgado donde queda moi claro que non hai ninguna progresividade en este acordo, ninguna. A única progresividade que hai ven nos cuadriños temporalizados donde se dice en que tempo e en que forma se van ir aplicando as distintas medidas. Por lo tanto, todas as declaracións que está facendo a Administración na liña de progresividade deste acordo non son certas e temos documentación que avala esas aseveracións. Por iso, cando nós decidimos con nosos servicios xurídicos tomar unha medida deste calado, bueno, pois, con certas garantías de que ao longo das negociacións esa progresividade que dicen que están no preámbulo só se refire aos cuadriños que logo venin desgranando o tema de tutorías, o tema de abonos equipos directivos, o tema de complemento de sesenios. Son as únicas progresividades que ten este documento, non ten ninguna máis. E logo, bueno, xa decimos, nós queremos tamén resaltar, aparte de toda esta situación que acabamos de decir, que temos unha cuestión pendiente tamén ca Administración, que é todo o que ten que ver ca reducción de xornada de traballo do profesorado, que xa iniciáramos antes da finalización do curso conversas con Presidencia, porque isto afecta o horario do profesorado de primaria e o horario do profesorado de secundaria. Temos esas cuestións pendentes ca Administración, esperamos que nos chamen para unha reunión, nos levaremos ali os nosos datos oficiais recabados nos centros educativos e a Administración, bueno, pues, traerá os datos que consideren oportunos. Nos, a día de hoxe, temos traballando os servicios xurídicos para que, en breve, se non hai un cambio importante de rumbo, bueno, pois tomaremos as medidas judiciais que consideremos oportunas. O que non vamos a facer, as tres organizacións que estamos aquí, é deixar que este acordo tan importante decaiga, porque temos incluso as garantías de que este bo acordo, bueno, unha volta atrás sería moi perjudicial para o profesorado na línea que vos decimos de supresión de profesorado e creación de postos de traballo que afectan a colocación provisional do profesorado, afectan aos cadros de persoal nos centros educativos e afectan tamén a oferta de emprego que se faga posteriormente a ir cerrando esta acordo. Nada máis, se queréis facernos alguna pregunta, estamos dispostos a contestarvos. Todas as relacións, o sindicato entendo que a CIBA e que marxe da esa consellería para que responda antes de judicializar o proceso? Que marxe lle estamos dando a consellería? Hai tanto tempo cando empezarías a... Non, nosotros temos previsto en breve xa cerrado isto, vamos a dar un pequeno marxen de uns días para cerrar un drive que temos aberto con todos os centros educativos para a completar, e o noso proceso vai iniciar xa. Nós non vamos a esperar a que a Administración... Eu recordo que Julio recordou que temos unha xuntanza solicitada desde o día 14 de setembro, e estamos a día 27. Con carácter de urxencia. Non vamos a esperar... E cando un pon aquí carácter de urxencia, a Administración... A pelota está no periodo da Administración e ten que citarnos a unha reunión da Comisión de Seguimiento Urxente que debería contar o asinante, para poder nos tratar, entregarle todas estas disfuncións e ver a súa posible corrección para evitar unha judicialización do proceso. Cumplimientos de un acuerdo como este, a que iría un juzgado contencioso? Sí, porque non afecta o noso profesorado, o profesorado é funcionario, entonces, como non é laboral, non podría ir en principio pola vía laboral,
están estudiando os servicios xurídicos, ver todas as posibilidades de presentación, pero en principio a posibilidade que estamos valorando é o contencioso administrativo que a propia administración, porque bueno, está afectando unha situación de funcionarios e non de persoal laboral. Eu non se dixo, pero quería agradecer tamén ás AMPAs que están ahora mesmo reclamando a aplicación axitada do acordo e as outras organizacións que non asinaron o acordo e que incluso convocaron as folgas que ahora pidan a aplicación do acordo e que pidan que se aplique todos os seus artigos. Eu quería, digo por si non o acabamos dicindo, sobre todo reconhecendo a esas AMPAs e esas organizacións que están ahora mismo pedindo que se aplique o acordo, porque o acordo é bo para todos, si se aplica. Perdón, que non sei se alguén estaba preguntando. Sí, yo quería hacer una aclaración respecto al acuerdo. Esa progresividad en las ratios entonces no está contemplada en el acuerdo original, quiero decir que... Solo en cuarto de infantil. Claro. Cuarto de infantil, a ratio de 20, sí que está contemplada unha progresividade cada ano, pero o resto de artigos e disposicións, o cómputo doble titular unha discapacidade dependente, a ratio das aulas mixtas, non pasarse acordo de agrupamentos, que é o máis importante de todos. Non pasarse da ratio do ano anterior, se está entre 20 e 25 ou incluso menos de 20, todo eso é de aplicación inmediata. E temos, como dice Julio, documentación que así va a ser. De acuerdo, y luego se prevé un calendario de movilizaciones, además de recurrir a la justicia y a la... Nos non descartamos ninguna posibilidade, é dicir, agora estamos establecendo unha folla de ruta, temos moi clara cal é a situación, nós tamén temos que valorar cal é a situación deste momento, é dicir, neste momento é que temos 556 profesores máis e temos 300 este ano e 400 no que ven supresións evitadas, entonces nos vamos a facer todo o posible porque isto se cumpla. E aquí, claro, a perspectiva neste momento, cando xa agora todas as organizacións fixeron movilizacións e a situación sigue enconada, nos entendemos que o que realmente vai a facer que a administración cambie de rumbo é que veña que un xuez e lle diga: mire, señor, usted firmou un acordo que ten que cumplir. Pero non descartamos ninguna posibilidade, ninguna. Nós o que non queremos agora nun principio de curso, que é importante, que estamos con moitos reaxustes facendo, o profesorado neste momento está precisamente vendo como vai a aplicación do acordo, pero nós temos clarísimo que realmente o que a administración non quere é que nós vayamos aos tribunais. Eso é o que a administración non quere. A administración, bueno, movilización, sí, incluso forran cartos a veces. Nós temos moi claro de que aquí realmente o que lles vai afectar é que un xuez diga: a punto 2.1 estás incumplindo, e o punto importante aquí que se está incumplindo, sobre todo, que é o que realmente genera esa diferencia de profesorado, é que non están aplicando un acordo de agrupamentos que na negociación e o propio documento pon que é de aplicación inmediata. Eso pon o documento con toda a claridade do mundo. Además, que casualidade que as AMPAs interpretan o mesmo que interpretamos nós, o profesorado interpreta o mesmo que interpretamos nós, ainda que non o dicen, a inspección interpreta o que interpretamos nós, o que pasa que logo van aplicando según van tendo instruccións, pero que todo o mundo sabe ler, e como todo o mundo sabe ler, sabe o que hai a isca. Entón, nós tivemos moita preocupación, moita, ao longo de toda a negociación, de que este proceso quedase ben pechado e que non tuvésemos problemas posteriormente. Por eso vos digo que nós temos documentación acreditativa de todo o que estamos dicindo, por eso temos decidido ir ao xulgado, porque temos acreditación que ao longo da negociación quedou moi claro que eso que dice a Consellería de que isto é progresivo, só é progresivo nos puntos que o poñen, porque además vos relacionado unha cuestión. Se houvese máis cuestións progresivas, estarían no documento, porque xa hai máis cuantas. Se eu quero aplicar progresivamente algo, xa o pondría aí, porque o que quixen aplicar progresivamente ten uns cuadriños, además moi bonitos, que se encargou a administración de facer. Cada cousiña que ten aplicación progresiva ten un cuadriño. O que non ten cuadriño non ten aplicación progresiva. Iso é moi claro, un documento que está moi ben elaborado, que estudiamos moitísimo, que nos costou moitísimo chegar a un acordo deste calado e que agora non vamos a permitir que por interpretacións economicistas isto vaya tendo atrancos un día sí e un día tamén. E por iso dicimos, o acordo é moi beneficioso e nós non vamos a renunciar que este acordo se aplique. E pensamos que a forma máis efectiva de que se aplique é
se a Consellería non atenda razóns, pois, tras o estudio que fixemos, é que sexe un xuiz que non obriga a Consellería, un xuiz ou xuiza, que non obriga a Consellería que se cumpre. Pero non descartamos ninguna acción, como dice aquí. Só un inciso máis ben terminolóxico, é dicir, nós o que buscamos é que haxa unha correcta interpretación, o sea, xusta interpretación do acordo que asinamos todos os que estivemos ali presentes. Porque se fala moito que de incumplimentos e que queremos que se cumpla, pero realmente é unha discrepancia de interpretación. Só pedimos que a interpretación sea a xusta e a correcta que temos no noso acordo. Si queres preguntar algunha cousiña máis en concreto.